Deste home que xa nos acompaña poderíamos decir unha mancha de cousas, pero vou ser eu quen cale para deixarlle o meu compañeiro, a Miguel Piñeiro, que vos presente o noso convidado. Só vos direi unha cousa: músico, compositor e un dos grandes directores de orquestra. Fernando Vázquez Arias é melidense da Quinta do 57, músico, profesor de conservatorio, compositor, pianista e director da orquestra. Profesor, boas tardes. Boas tardes. Teño un problema con vostede. Por qué? Porque por unha banda apetece escoitar a música, pero vostede está aquí para falar. Pues venga, pues falamos o que se que fala. Facemos un poquinho de todo, non? Escoitamos algo de música e falamos con vostede. Non sería mellor dicir musicólogo? Bueno, musicólogo non porque realmente o musicólogo é a persona que estudia os feitos de outros persoaxes, de outros artistas, non? Sin embargo, músico alberga todo e abre. Eu son compositor, lógicamente, creo. Non estudio aínda que sí tamén, pero interpreta. Estudio os demais compositores, pero centrome en exteriorizar o que eu levo dentro e sacalo para fora, claro. Se non esquecemos ningunha, dirixiu vostede os Virtuosos de Moscú, a Orquestra Filarmónica Nacional de Moldavia, a Sinfónica de Melide, a Orquestra Sinfónica de Galicia, a Sinfónica de Radio e Televisión Española, a Orquestra de Cámara da Coruña, a de Cámara de Pontevedra, a Orquestra do Norte de Portugal, a Orquestra Sinfónica de Lalín, a Filarmónica Bohuslava Martinú, da República Checa, a de Cámara de Kishinev, de Moldavia, e a Orquestra do Conservatorio Superior da Coruña. Pois aí é nada. Sí, foron épocas distintas no que hubo unha época en que eu estaba centrado en salir a dirixir orquestas fora, pero non foi unha cosa que me entusiasmou moito, nunca. Quer dizer, o desprenderme do meu ambiente, da miña xente, do metal, pois non me apeteceu. Comprobei que botar 15 días fora da casa sin a miña xente, pois na República Checa ou no outro lado, pois non me aportaba gran cousa. E decidín, pois, cortar esa vía e dedicarme, pois, como me dedico, a enseñanza, a composición, a creación de orquesta, porque xa van 5 orquestas que creo en Galicia. Entonces, eso foi o que eu quixen facer. Falamos, obviamente, nestes minutos hoxe na tarde con Fernando Vázquez Arias e imos falar, obviamente, desas 5 orquestras que foi montando pasenillamente en moitos anos de carreira. Profesor, non debe ser nada doado en Galicia, onde non hai que se diga moita tradición na chamada música culta, desenvolver un currículum tan brillante como vostede atesoura. Pero hai un inciso, non? Porque me estás tratando de ustede, como debe de ser. Vostede, e levamos 30 anos que nos coñecemos, o sea, polo tanto, casi é máis cómodo tratarnos de tú. Fernando, cambiamos de registro. Decía que tes un currículum verdadeiramente brillante. En Galicia é moi difícil. Bueno, en Galicia, nestes anos, sobre todo cando eu fun de director para Lalín no ano 87, pois realmente non había nin conservatorio, prácticamente había conservatorios, en Galicia estaba o de Coruña, Pontevedra, así nas ciudades, pero conservatorios a mínimos, non? Entonces, o feito de ir para Lalín, pois tamén me abreu moita dimensión, coñecín máis Galicia, o que facía falta. Desde ali, pois, iniciei, xa antes había feito unha camerata, pero en Lalín fixe unha orquesta, despois en Melide fixe unha orquesta, despois en Pontevedra volvín a facer outra orquesta, e a que culminei coa Orquestra de Galicia, que foi unha gran orquesta con 90 músicos, escollidos entre todo o personal de Galicia. Algúnha dificultade habería en todos estes anos, porque os que o coñecen ben din de ti que levas dentro un neno rabudo ou arrichado
que asoma a cabeza de cando en vez, como cando dirixiches un concerto vestido rigurosamente de branco, transgredindo certas normas. Sí. Bueno, outro día me decían, un que me coñecía de Lalín, me decía, como cambiaches? Xa non te enfadas tanto. E digo eu, toda a vida traballando con xente amateur, loitando para que aquilo sonara con dignidade e con tal, a veces se confunde a maneira de tratar, non? Quer dizer, que a veces ti pensas que meténdolle un pouco máis de brío e de sendo máis intransigente consigues máis cousas. Ao longo do tempo fomos dando cuenta de que é todo o contrario, de que a veces tens que saber hasta que punto pode dar esa agrupación e non intentar ir máis alá e conseguilo dunha maneira distinta. Entonces me decía este chico que cantou comigo fai 30 e pico de anos que había cambiado, porque este sábado pasado tocamos no Colón con Follas Novas, que é un coro que levo dirixindo desde fai 5 anos e pico, non? Entonces él vía en min ese cambio. Eu creo que sigo sendo o mismo peleón, pero... Se deixaches a modestia fora do estudo, seguro que recoñeces a importancia da túa figura como pedagogo musical na formación de profesionais e no achegamento da música clásica a nivel popular. Sí, para min foi... E cando digo música clásica, sí, englobo zarzuela, todo tipo de música, todo, ¿no? sí. Eu para min non era ningún éxito ir a un sitio, ir a unha parroquia xa, por exemplo, por decir, nunha parroquia, non un teatro, ir en aquel momento, fai 30 e pico de anos, ca banda municipal de Lalín, e ir a un sitio donde non gustaba a música que levaba. A min interesábame sempre, porque é a miña forma de ser, a min gustame acercarme a xente, sempre me gustou acercarme a xente, por lo tanto, nunca quixen facer cousas que me desplazaran ou que me levaran a un rechazo, digamos, inminente, non? Entonces, por lo tanto, eu perseguía agradar coa música que facía, e incluso na miña propia música na que compoño, non? Pois, por exemplo, non acudo a música de vanguardia porque non me apetece nada facer música de ruidos que non entende nadie. Por lo tanto, eso vai na miña personalidade, e eu non podo ir en contra do que é a miña personalidade. Para qué? Non ten sentido, non? Creaches figuras. Pois sí. Non me vas dar nomes? Se non queres citar a ninguén. Porque supoño que terás que citar a moitos, claro. Teño que pero tantos anos de traballo, sobre todo a nivel de conservatorio, hai músicos profesionais que non quero dicir que che deban a ti todo, pero... Non che entendí agora ben a pregunta. Digo que creaches figuras. Bueno, sí, vamos a ver, creei xente que colaborou moitísimo comigo en moitos anos continuados, como Susana de Lorenzo, como Alberto Cuña, por exemplo. Son personas que xa teñen a súa trayectoria, pero que logo, pues, ao longo do tempo, fixeron moitísimas colaboracións comigo, non? Aprendemos todo, o sea, porque eu aprendín deles, eles aprenderon de min, e despois no ámbito, por exemplo, xa da música máis culta, na música máis clásica, pois cantantes líricos, en fin, persoeiros que todos eles aportan un bo facer, e que aí sí que hai unha interrelación de ideas, non? Que decir, pois di unhas cousas e outros pois propoñen outras, e todo eso chega a un entén, non? Que é o bo na música, non? Que pensou xe máis na vida profesional de Fernando Vázquez Arias? A docencia, a composición, a música, a divulgación? A min interésame todo. A composición, eu sempre digo que son etapas, o sea, hai un momento que fixen grandes montajes con orquesta, con coros, con solistas, con escenografía, con moito elenco, non? E hai outros momentos como o teño agora que me interesa máis a composición. Entonces, son un pouco máis minimalista, quer decir, retrocedo e utilizo menos personal, máis música de cámara, máis, en fin, que son etapas, son distintos momentos. E segues utilizando personaxes da historia de Galicia, Lupa, Rosalía de Castro... Bueno, Lupa foi unha ópera que escribín fai 4 anos, que se estrenou en 2016 no Teatro Colón. É unha ópera longa de gran duración, 2 horas e media, e que sí me interesou moito a lenda, porque a lenda da Raíña Lupa é impresionante. Entonces quise poñerlle música, tardei anos en encontrar un libretista, pero encontrei, non? Pérez López, entonces logrei facer a ópera, que é unha das miñas grandes ambicios.
Non me digas que isto non enche o peito, Isto enche o peito, pero isto non é nada da música. Bueno, isto son uns arreglos que fixen que ademais eu creo que xos enseñei fai máis de 30 e pico de anos cando viña de gravalos en Moldavia, a Orquesta Nacional de Moldavia. Son unha suite de valses, a primeira que escoitamos, esta é unha suite de muñeiras. Recollín aqueles principales temas e arregleino para a gran orquesta. Non era a primeira vez que se facía isto. Músicos moldavos, están escoitando os nosos ointes, músicos moldavos dirixidos por Fernando Vázquez Arias. Silgar ben merece unha sinfonía. Silgar eu fixen o que é unha suite das praias que estrenei no 2017 no Museo de Belas Artes da Coruña. Non solamente a Silgar, senón fixenlle ao que é a Lanzada, o que é o Pinco, a ver se me acordo de todos os nombres, son 7 playas da zona do litoral de Sanxenxo, nos que vamos ali e que nos gusta aquilo moitísimo. Entonces eu utilicei as Areas, a playa das Areas, a playa de a Lanzada, a playa Punta do Vicaño, que non é unha playa, pero sí é un referente ali onde está aquel parque tan bonito, na esquina mesmo. Bueno, en fin, que lle fixen toda unha sinfonía. Canelas, Montalvo. Canela, Montalvo, todo, fíjate, Paxarilla, me olvido dos nomes. Pero foi unha obra que eu escribín porque vin aquilo tan fermoso e que tiña que escribir, pois neste caso, unha suite para destacar aquela zona tan bonita. Dicío precisamente porque coñecemos o teu apego a Sanxenxo e a praia de Silgar en concreto, de todos os veranos. É unha forma de desconectar, non? Sí, pero eu ali escribo moitísimo. Eu ali rematei a Reina Lupa, ali fixen a suite das praias, ali escribín sonatas para flauta e piano, para violín, en fin, fixen moitísima música ali no apartamento que teño ali, pois porque me inspira, porque paseo, porque teño todas esas vertientes que me axudan a desconectar e a inspirarme. Profesor Vázquez Arias, que sería do mundo sen cinema? Sí, claro. Sin cinema, sin a música, sin as letras, sin a pintura, que sería do mundo sen arte en xeral? Hoxe estamos na tarde falando co profesor Vázquez Arias, Fernando. Todo compositor aspira a unha nubia azul ou a un West Side Story. West Side Story, eu son un gran fans de Leonard Bernstein, director, e de Leonard Bernstein, compositor. Esta que estamos coitando, que é West Side Story, é unha selección, a primeira vez que a toquei foi con a banda de Lalín e foi nun aniversario da Radio Galega, no Auditorio de Galicia, 6º aniversario da Radio Galega. Hai que decir que ti sempre estivestes moi vencellado á Radio Galega, fonches colaborador durante moitos anos, sempre como divulgador precisamente da música clásica, facendo programas de moito prestixio no seu momento. Pois esa música tocáramola por primeira vez ali e fascinoume ter ese arreglo. E máis tarde fixen unha gala americana donde lle puxen a música e donde puxen todo, bueno, a música que é de Bernstein, pero a letra en gallego e todo o demais. Bernstein, Von Karajan, Barenboim, Dudamel, Vázquez Arias. Son grandísimos, todos os que dixeches, menos Vázquez Arias, son grandísimos directores que marcaron. O que máis entenda a dirección para min é Karajan. Sin embargo, haberá galegos, Fernando, que agradezan moito máis o teu traballo que o deles, pola proximidade que ti das. Bueno, vamos a ver, eles tuveron a suerte
de vivir donde viviron, no centro de Europa, donde desarrollaron a súa carreira, donde había unha gran afición á música. En Viena, por exemplo, Swarovski foi o profesor de dirección de orquesta de todos estos, de Claudia Ballo, por exemplo, do hindú, de Zubin Mehta, en fin, tuveron as oportunidades, e foi un momento que despois da guerra, despois da Segunda Guerra Mundial, surdiron todas as orquestas que agora conocemos con grandes orquestas do mundo. Auténtica elegancia. Unha maravilla. María. É unha pasada o que fixeron estes grandes músicos, o que lograron comunicar, no caso de Bernstein, que foi, como dicía, un grandísimo director, un director que eu admiro moitísimo, pero que dentro desos grandes directores, pois un Karajan, un Claudio Abbado, un Zubin Mehta, falamos un Dudamel, falamos dos grandes directores que teñen un estirpe distinto, os compositores. Non é o mesmo a persona que dirixe, que entende a música de outros, que a interpreta. Sí, pero unha cousa é o compositor é Bernstein, sí, pero isto está tocado por músicos galegos e dirixido por un galego. Sí. Por eso decía que elegancia. Conectamos, sí. Que ven, sí, sen dúbida. Non é a primeira vez que se escoita a túa música en concertos, en sonorizacións, os que non coñecen chamalle moitísimo a atención. Os teus arranxos, a túa forma de entender a música. Foi unha época na que aquí estaba todo por facer, había que facelo, e eu puxime a facelo conxuntamente con outros músicos que cada un fixo e desenrolou a súa carreira, non? Os Xacobeos distintos, aí logramos meter, eran épocas moi boas onde podías propoñer cousas e lograr que as entenderan. Tamén tiñamos algo que contar e contámolo. Faltará moita cousa que contar todavía. Como as que van quedarse sen contar hoxe por falta de tempo, porque o tempo xa sabemos, non? Que nos podes anticipar por último, Fernando, do próximo curso? En que andas metido? Pois, bueno, ando metido, escribín Cantos e Rituais, que é unha obra sinfónica para coro e para orquesta, varias obras máis que quero estrenar, como un quinteto de vento, unha peza para clarinete e piano, en fin, moitos proxectos de música de cámara e sinfónicos. Entonces estou intentando desarrollar todo isto, e xa che contarei, porque é posible que po ano dirixa unha orquesta que xa falaremos, non vamos a decilo, entendes? E aí estamos nesa trayectoria. Fernando Vázquez Arias, moitísimas grazas por achegarte hoxe á tarde da Radio Galega, por compartir connosco estes minutos. Vémonos ou falamos xa dentro dos meses. Gracias e boas tardes. Moitas gracias a ti e moitas gracias a Radio Galega. Antón Rebollido, A Tarde.